Na terceira edición do Galicia Film Forum vamos a ter por fin a ollada femenina máis interesante, con tres mulleres que van a presentar tres traballos moi contundentes. Adriana Páramo, Sandra Sánchez, que vai presentar o seu gran documental Tras las Luces, e Sonia Méndez, que vai presentar Conversa con unha muller morta. Eu non me perdería. Viva Galicia Film Forum! E viva Estrella Galicia!